A Xunta inviste no centro de maiores de Campo Longo 4 millóns de euros co fin de ser un referente na atención de calidade. O Goberno Galego está a realizar accións para mellorar a coordinación sociosanitaria dos centros, así como reformar as instalacións para facelas máis confortables e accesibles. Precisamente, a Xunta destina 4 millóns de euros para reformar o centro de maiores de Campo Longo en Pontevedra e convertelo nunha residencia de referencia ser este tipo de centros de aquí en adiante, teñen que adaptar seus tempos, teñen que recoller todas as milloras que durante estes anos foron aparecendo, e iso que imos intentar facer, Juanjo, e con iso eh, simplemente estaremos intentando devolver un pouco do moitísimo que se fae aquí. Está claro que por moi boas que sean as obras, por moi ben que este o centro físicamente, nada vai sustituir o calor humano. A Xunta prevé facer accións que melloren a calidade de vida dos maiores outorgándolles a liberdade de lixir onde e como vivir. Así, apóstase por novos modelos de convivencia como son as vivendas colaborativas coñecidas como cohousing. E para optimizar a coordinación entre área sanitaria e a social, elaborouse un censo actualizado dos usuarios das residencias de maiores para facilitar un intercambio de información.